Ola, que tal? Como están? Moi benvidos a unha nova entrevista. Hoxe contamos connosco con Susi Álvarez, membro da directiva da Asociación Gotas de Ribadumia. Moi bons días, Susi, gracias por vir. Moitísimas gracias a vos por convidarnos e bons días a todos. Bueno, Gotas é unha asociación que vos definides como pola diversidade social, non só pola diversidade sexual. Contanos un pouquiño, por que vos definides así? Porque maioritariamente pois nós tamén creemos bueno, como colectivo social temos que apoiar tamén outras causas, non só apoiar o colectivo, sino que nós facemos actividades que tamén pois incluye e sobre todo dan valores positivos tanto a xénero como a idade, tamén orixe étnico, tamén discapacidade e intentamos pois bueno, pois así como apoiamos o colectivo, tamén queremos apoiar pois a outros tamén colectivos que poidan ter discriminación ou desplazamento e demais. Entonces intentamos facer sempre actividades que incluya todo. Sí que é certo que un poquinho máis apoiando pois o colectivo LGTBIQ+, pero bueno, nunca perde de vista tamén a outros colectivos que tamén hai que ter en conta e apoialos. E cal destes colectivos que me acabas de nomear pensas que é o que máis necesita apoio? Pois, para min dos citados, quizás pois, o tema do orixe étnico é unha cousiña que está aí, co tema das guerras que está pasando e demais. Creo que Ribadumia está facendo ben ese aspecto, pois a verdade é que temos moitos veciños e veciñas que son de diferentes orixes e ao mesmo tempo que eles tamén crecen, o concello crece, tamén crecemos nós como veciños, non? E tamén, por suposto, pois eu creo que todavía queda un largo camiño que andar co tema do colectivo, sigue avanzando, eso sí que non se pode negar, pero a veces a pasos un pouco máis lentos dos que queríamos, e, bueno, todavía sigue habendo moitísimos casos todavía de violencia, de rapaces que, bueno, son discriminados, insultados e mesmamente moitas veces son agredidos pola súa condición sexual, non? Temos o caso aí de fai uns aniños de Samuel, recentemente pois tamén vin onte unha noticia de unhas rapazas tamén que pertenecían ao colectivo que tamén sufriron pois agresións e unha delas pois faleceu. Entonces, bueno, eu creo que todavía non podemos relaxarnos, temos que seguir todavía pois loitando, facendo actividades e un poquinho que fai Gotas, non? Que non baixar a guardia e seguir pois eso, visibilizando que estamos aquí e que, bueno, que merecemos totalmente respeto, igual que outras persoas. Sí, é que xusto che iba a preguntar un poquinho despois se crees que vivimos nestes anos un retroceso, porque sí que dá a impresión de que houve un pequeno retroceso, non? Un aumento de agresións a persoas do colectivo, neste sentido, ti como ves? Pois a verdade é que é unha pregunta que eu moitas veces reflexiono sobre ela o porqué, non? Por un lado, sí que hai actividades, vemos que desde cativos pois sí que existen máis educación nese aspecto. Os nenos moitas veces, xa digo, sorpréndeme, nenos moi pequenos son moito máis tolerantes que incluso adolescentes e a certas idades. O porqué eu creo que a sociedade está contaminada de por sí xa por violencia. Eu quero dicir que moitas veces buscamos xa excusas como para... Non excusas, non, pero sí que nos apoiamos en cousas máis fráxiles ou cousas expostas que xa teñen pois xa conflito anterior, como para nós, en certa maneira, liberar esa ira ou esa rabia que temos por outros motivos, moitas veces. Entonces eu creo que está un pouco contaminado en ese aspecto e a veces eu creo que se utiliza o colectivo como un medio para, bueno, para librarse de outras frustracións que hai na vida, non? Tamén creo que últimamente sí que existe, pois, o que decías ti, non? Un avance e ao mesmo tempo o retroceso, porque eu creo que avanzamos e hai moita xente que está disposta a avanzar, pero ao mesmo tempo hai moita xente que quere parar por medo ou non sei como chamarlle todo ese avance. Creo que estamos intentando pois traballar en iso, é complicado. E, bueno, eu sempre como digo, non, que animar a toda esta xente pois a que veña, que escoite e que conviva con nós, porque verá que, bueno, que o único que estamos facendo é intentar, pois, eso, aumentar os valores positivos na sociedade, que eso eu creo que nos incluye a todos e beneficia a todos. Efectivamente. Gotas naceu no 2018, se non me equivoco. Contanos un poquinho como foi ese nacemento, por que decidistes formala? Pois naceu no 2018 por algo moi bonito que é a amistade, non? Un grupo de veciños e amigos do Concello de Ribadumia
que desde o primeiro momento vimos unha necesidade. A necesidade que moitas veces para ter actividades formativas e informativas, charlas ou tamén actividades culturais e lúdicas, pois tiñamos que ir ás grandes cidades para poder facelo, non? Tamén nace de outra necesidade que nos levamos vendo desde cativos, que moitos dos nosos veciños e persoas que nos coñecíamos do colectivo, pois tiveron que marchar ás grandes cidades un pouco obligados para poder vivir con liberdade, sin ter pois eses prejuicios, sin ter esos insultos, pois eses a veces pois violencia, non, que sufrían. Entonces nós amamos o rural, non queremos deixar o lugar onde vivimos por a nosa condición sexual, entonces pois nace un poquinho esa necesidade, non, de facer un espazo seguro no que todos teñamos cabida e sobre todo pois eso, visibilizar o colectivo para deixar que isto siga pasando, non ter que marchar cando realmente onde queres vivir pois é pois o rural. E sobre todo pois eso, dando actividades tamén para intentar pois facilitar que toda persoa do colectivo e non do colectivo, insisto, pois teña acceso tamén a este tipo de actividades máis vinculadas pois co movemento, co colectivo. Isto que me acabas de describir é o que chamades vos sexilio no rural, non? Efectivamente, así chamamos. Sí. O sea, que aínda hoxe en día sigue sucedendo isto, de ter que marchar a unha grande cidade para non ser sinalado no teu pueblo, na tua aldea. Sí, sigue pasando. Nós temos amigos que tiveron que marchar buscando, pois, sobre todo, ese anonimato, non? O que che dá as grandes cidades moitas veces é pois que esa invisibilidade que ao mellor buscas para non ser siñalado ou para non ser condicionado pola túa condición ou orientación sexual. Sigue pasando, desgraciadamente sigue pasando. Eu creo que tamén está un pouquiño pois esa necesidade de apoio. Moitas veces xente que marcha, incluso é xente que eu coido, que non ten tampouco apoio mellor no ámbito familiar ou nas amizades e demais, non? Si en certa maneira estás respaldado aos seus niveles, pois eu creo que te faz un pouco máis forte e aguantas e sobre todo pois loitas polo rural. Entonces, bueno, aí tamén un poquinho función de gotas, claro, de apoiar. Tedes, eu que sei, constancia de alguén que vos dixera, mira, gracias a vos quedei aquí, senón o mellor tería marchado? Así dito non, pero sí que o vemos cando pois a xente, de certa maneira, se abre con nós, non? Ao final buscan esa complicidade, buscan ese apoio que ao mellor non atoparon en outros ámbitos e entonces sí que vemos como que se relaxa un pouco a situación que eles ao mellor están vivindo, mesmo pois o seu estado tamén cambia un pouquiño. Entonces, dito desa maneira, eu creo que estamos axudando en todo o que podemos e, bueno, o noso objetivo é eso, que se queren marchar, que marchen por outras cuestións, pero non por a súa orientación, que queremos que, bueno, que o rural pois sexan tamén un espazo, así como é chulo en outros aspectos, que sea un espacio de convivencia para compartir pois todas as persoas. E conteme un pouquiño, entón, das actividades que facedes en xeral, e despois falamos concretamente da ruada. Da gran ruada das gotas. Sí. Pois, sí, decir que, bueno, que a actividades que fai gotas é durante todo o ano, vale? Nós durante todo o ano temos o punto gotas, que está ali situado preto do Concello de Ribadumia, e neste espazo pois é un espacio seguro e sobre todo de contacto, no cal pois calquer persona, pertenezca ou non pertenezca ao colectivo, pois pode solicitar os nosos servicios, ben para de forma informativa ou formativa e bueno, para calquer tipo de necesidade que teñan. Despois, aparte, neste espacio tamén temos a Biblioteca Diversa, que é un proxecto cal pois nos fai moita ilusión, é un proxecto tamén recente que está arrancando, está pouco a pouco medrando e é sobre todo pois este espacio para que a xente tamén pois teña literatura preto vinculada co colectivo, que teña a temática do colectivo e ademais tamén que teñan pois información, non? Isto está durante todo o ano, tamén durante todo o ano facemos diferentes charlas tamén informativas de diferentes pois colectivos e ademais de todo isto, pois temos tamén no verano a Escola de Valores, que, bueno, enfocado tamén para as escolas de verán que se forman, tamén temos diferentes charlas e talleres para traballar cos nenos.
E despois temos o gran mes da diversidade, que é un poquinho onde se centra pois, a nosa actividade, non? Como digo moitas veces, digo, por que non facedes máis, tal? Traballamos, ese é o problema. Compaxinar, sabédelo vos tamén, compaxinar traballo e a veces pois este que é unha actividades que non teñen ánimo de lucro e un pouco ocupan o noso tempo libre é complicado, xalá ter máis tempo libre para dedicarlle máis tempo a gotas ás nosas actividades porque nos encanta, pero non o temos. E o mes da diversidade pois é o mes de xuño, no cal, bueno, se celebra tamén pois o Día Internacional e, bueno, centramos un poquinho as actividades. Actividades moi diversas, tamén decir, nos encanta a cultura, algúns de nós, no meu caso tamén, pois estamos vinculados con iso, ca interpretación e, bueno, cas artes, e entonces facemos actividades que teñen un poquinho que toquen os diferentes ámbitos. Dentro deso, pois, redícome á música, temos moita música, pero tamén temos a literatura e tamén temos, pois, o cine aí de fondo. E intentamos, pois, sempre facer actividades que englobe un pouco a cultura en xeral. O mes da diversidade, pois, arranca sempre con ese colgue da bandeira no Concello, que é un pouco darlle a visibilidade e englobar así o Concello en sí no que vai ser todo o mes. E despois temos pois andainas, tamén temos, como decía, pois un encontro literario, neste caso con Samuel Merino, que é un poeta, que recomendo moitísimo que veñades a velo, é un rapaz encantador e aparte pois a súa poesía simboliza moitísimo e sobre todo pois crea un espacios visuais e imaxes moi potentes. Despois tamén temos charlas, neste caso cocín tamén con a Guardia Civil, tamén interesante, porque están aí e teñen que saber un pouquiño pois que tamén existimos e un pouco a forma de actuar. Son informativas e formativas, quero dicir que algo tamén unha conversa pois recíproca entre nós. Despois tamén temos charlas para nós importantísimas co colexio. Neste caso, encantaríanos tamén pois, abarcar máis colexios. Facemos, sobre todo, pois, traballo co colexio donde nos criamos un pouquiño, non? Que nos veu nacer, que é o colexio de Ribadumia, facendo charlas con máis pequenos, talleres. E despois tamén temos a Festa da Perruca, que é unha festa un pouco máis loca, que neste caso vai ser o 28, como peche deste mes, que se fai no Encontro, que é un dos sitios que tamén colabora con nós, a Cervecería de Ribadumia. E que máis temos? É que temos tantas que teño medo que se me olvide un pouco, pero é un pouquiño, pois, todo o que facemos. E despois temos a Gran Ruada, esta gran festa esperada, donde, bueno, pois, sin dúbida, pois, un dos puntos de máis visibilidade que facemos, e con moitas ganas. Eu creo que tamén hai outra bastante expectativa. O ano pasado, a verdad que creo que nos superamos un pouquiño, tivemos moitos asistentes, tamén tivemos grupos moi potentes. E que decir da Ruada? Pois decir que é un lugar de convivencia, vale, que o que busca é que Ribadumia sexa un referente, tanto en convivencia e respeto, e sobre todo para min o importante e fundamental que é un espacio para a convivencia familiar, como digo eu, non? Donde ten cabida tanto o neno de 3 anos como o avó de 90 e de 100 anos. Entonces intentamos abarcar a todo o que ven sendo a comarca, a todas as idades e sobre todo pois a todos os veciños, non? E bueno, a verdade é que gusta moito. Eu polos comentarios que tal, entonces tamén estamos bastante contentos co resultado do ano pasado e, bueno, aí estamos outro ano máis. E por que é tan importante? Porque, bueno, pasa coa Ruada ou pasa tamén co Orgullo, non? En Madrid, que hai xente que considera simplemente que é unha festa, non? Salen ali a disfrazarse, a facer unha festa. É máis que unha festa. Por que é tan importante? Pois, polo que comentábamos antes, non? Todavía faltan eses pasos para adiante e nós, é unha palabra que nos gusta utilizar moito é naturalizar. Naturalizar e visibilizar. O que non vemos non é visible, non está, parece que non está na sociedade, non? E naturalizar tamén porque nós o que queremos, non queremos tampouco facer unha festa para que se nos trate de forma diferente ao resto. Nós queremos naturalizalo, que exista unha convivencia na cal non pase nada, que dous rapaces vayan collidos da man ou teñan diferentes gustos. Queremos ser como outras persoas calquera. É super importante porque creo que o que decíamos, non?
o momento que nos calmamos parece que volvemos pasos para atrás e non podemos permitir eso con todo o que levamos andando e con tamén referentes anteriores que estiveron traballando durante tantos anos e que moitos deles pois, lle costou moitas veces a vida. Entonces eu creo que non podemos baixar a garda en este aspecto. Tamén había unha cousa que nunha vez tamén comentáramos co tema de orgullo, porque se fai a festa do orgullo. A min sempre me gusta decir e deixar claro de que a festa do orgullo non está feito porque nós nos sintamos orgullosos. Quero decir, nós sentímonos orgullosos, pero non a necesidade de mostrar o noso orgullo á sociedade nin aos nosos veciños. Simplemente é unha festa que, oxalá, de verdad, anteriormente non se tivera feito. Isto fíxose como necesidade de reclamar pois un pouquiño os dereitos como xa humanos e para frenar pois certos violencia e altercados que hubo no pasado. Por iso que é importante, porque en certa maneira estamos todavía reivindicando que eso non pode volver a pasar. E non permitimos que eso volva a pasar. Bueno, quería decir que tamén, avanzouse, no? Que falábamos antes, que supoño que hoxe en día non é tan difícil como era anos atrás ser pertencer ao colectivo. Como valorades medidas que se tomaron últimamente, pois a lei trans, todas estas leis que se fixeron? Supoño que positivamente, non? Moi positivamente. Como digo eu, sobre todo, pois a problemática que ten a persoa trans todavía hai que andar moito, vale? Sobre todo a nivel legal e sobre todo a nivel médico é terrible. Nos coñecemos a xente de que, hai que estar moi fortes para entrar no proceso. É que te iba a comentar, porque estuve vendo nas vosas redes que colgastes un día datos de que o 50% das persoas trans se intentan suicidar. Sí, e o 41,8% das persoas non binarias tamén se intentan suicidar. Entón, que estamos facendo mal para que esta xente quera quitar a vida, non? O que estamos facendo mal é que arrancamos dunha sociedade na que hai bastante tradición, vale? Costa romper todo iso. Moitas veces vamos de pros e non somos pros para nada. Pequenos detalles siguen todavía que moitas veces non somos conscientes, non? Como que decíamos que os micromachismos, pois o mesmo pasa tamén co tema do colectivo, non? Son cosas que nós nacemos xa con elas, que non prestamos atención, siguen estando na sociedade. E unha persoa que o mellor está pasando por ese proceso, unha cousa micro convértese en un macro, vale? É terrible os datos eses que comentabas e, sobre todo, pois hai que ter en conta de que son persoas que lle costa, porque sí que, de certa maneira, pois avanzamos cara ou isto, pero tamén hai persoas que están no medio, entonces hai que visibilizar todas esas persoas. Cóstalle moitas veces identificarse, costalle moitas veces aclararse. Con aclararse quero decir de que están como unha loita interna porque, claro, atópase, non pertenezco aquí, pero tampouco pertenezco aquí, para eles é un conflito. Entonces hai que apoiar moito máis esas persoas. No tema das persoas trans é un tema delicado que a min, de certa maneira, me dá moita rabia cando unha persoa di é que non o entendo. Esta persona pois tendrá o seguro. Concho, a mí dá moita rabia porque, de verdad, eu coñezco a xente que está no proceso e é duro. Quero decir, o que menos necesita as persoas que se poñan en dúbida o que está facendo. O que hai que facer é apoialas. Como digo, é moi complicado. A nivel legal é complicado e a nivel médico é terrible. Existen todavía pois certas cousas que andar, moitas veces, como digo eu, é complicado para que teñades en conta unha cousa, que moitas veces esas persoas teñense que ver a sí mesmas para poder ter o tratamento como persoas que teñen problemas mentales. O sea, é duro. É duro, é un recoñecemento que eu creo que ostras. Como facemos para cambiar a mentalidade da xente neste sentido? Pois seguindo estando aí a pé de loita, seguindo sobre todo educando os máis pequenos, reeducándonos todos, entonces pois seguindo facendo actividades e sobre todo pois invitando a xente a que participe, non?
tanto pertenezcan ao colectivo como non, porque non é importante tamén que participe xente do colectivo como a non do colectivo, porque entre todos pois sumamos o que decíamos, non? Cosas positivas cara pois a noso comarca. Entonces, nada, seguir traballando sobre todo cos colexios e seguir facendo pois actividades como é a Rúa das Gotas. E, bueno, decir que desde aquí tamén quero aproveitar, se me permites, para convidar a toda esta xente pois a que veñades á Rúa das Gotas, esta quinta edición, na que ides atopar pois espacio con moita música, vai haber xantar diverso, vai haber actividades educativas e actividades lúdicas para todas as idades e, sobre todo, pois este ano temos a sorte de contar con grandes grupos. Está a piques de salir o cartel, que toda a xente nos pregunta, está a piques aí. Nada, xa os lanzaremos a través das redes sociales, seguídenos tamén para enterarvos de todas estas eventos e actividades. E nada, o 15 e o 16 imos a ter a festa grande, tamén as diferentes actividades, pero aí centrase un poquinho todo. E, bueno, con grupos, sobre todo, adianto tamén da programación para nós importante, que non se me olvide decir, que Gotas é unha asociación que está moi a favor, por suposto, da nosa lingua, das nosas raíces e das nosas tradicións, por iso que tamén intentamos traer, xa veredes na programación. Si seguides por aí un poquinho, saídes liando, xa sabedes un poquinho de grupiños que poden estar vinculados sobre todo pois ca música tradicional galega, grupos que van a estar aí potentes en diferentes festivais, pois en Ribadumia tamén van a estar sobre todo por na Ruada e sobre todo eso, non? Que o colectivo siga estando adiante, que a nosa lingua siga estando adiante, as nosas tradicións e sobre todo pois eso, que disfrutemos entre todos do rural e dunha convivencia chea de respeto. Perfecto, pois co eso quedamos, estaremos pendientes a ver que se coce aí. Moitísimas gracias, Susi, por vir hoxe a falar con nós. Moitísimas gracias a vos tamén. Gracias a vostedes por estar aí, vémonos na seguinte entrevista.